Pontevedra xa conta os días pro arranque do seu entroido. Somos o mellor entroido urbano de Galiza e eu casi me fago un Abel Caballero, voume disfrazar e temos o mellor cartaz de toda Galiza, de toda a historia. Realmente é unha gozada. A programación comezará o día 13 de febreiro. Farao con dúas citas imperdibles: a recepción ao Rei Urco e o pregón, a cargo este ano do grupo Os das Pistas. Super contentos, moi felices de que por fin nos tocara a nós xa ser os pregoeiros, porque veíamos pasar pola dereita, por a esquerda, por arriba, e dicíamos, joder, nós somos invisibles, que a nós nunca nos toca. Bueno, estamos encantadísimos, grazas ao Concello, a Concellalía, a todo o mundo. Este ano vamos a intentar darvos un pouco de caña a quen lle teñamos que dar e esperamos facer un pregón que este á altura do entroido. Así, dende o venres 13 ao sábado 21, a cidade celebrará o entroido con diferentes propostas. Haberá desfile e entrega de premios o 14, a presentación e a queima do Loro Rabachol os días 16 e 21, o concurso de murgas durante 3 xornadas ou a mostra da parodia o venres 20. Ademais, o martes 17 será a Festa Pirata, cunha noite na que a animación correrá a cargo de King África, que actuará na Praza de España ás 9:30 da noite. Xa había concerto outros anos. Este ano fomos a un concerto un pouco diferente e que pegase co ambiente do entroido, que el sae disfrazado, dixemos, pois, que mellor para o día do entroido. É seguro que se pasa moi ben. Outro dos atractivos do entroido pontevedrés é a súa imaxe. Este ano, o alumnado do Garaxe Hermético reinterpreta a obra de Castelao no cartel e no programa, rendéndolle a súa particular homenaxe co gallo do 75 aniversario do seu pasamento. O cartaz está baseado na foto de Castelao pintando as máscaras da súa obra de teatro Os vellos non deben namorarse, pero reinterpretándoa para que agora este pintando a máscara de Rabachol e outras máscaras de entroido. Escoller de recopilatorios de humor gráfico de distintas viñetas de cousas de Castelao e o que fixemos foi introducir en elas a propia figura do Loro Rabachol, sempre tendo en conta que, digamos, que o chiste que el quería facer en estas viñetas seguise guardando sentido en que cambiares esa figura. O entroido pecharase coas xornadas organizadas pola Sociedade Antropolóxica Galega durante a fin de semana. O programa completo estará disponible na web do Concello en formato físico pro seu reparto.